Ola, rapaces e rapazas de terceiro A. Son o profesor Lego, o científico máis curioso. Hoxe imos descubrir un mundo cheo de sorpresas. O mundo dos animais invertebrados. Preparados? Pois, imos aló. Que son os invertebrados? Chamamos invertebrados aos animais que non teñen esqueleto de osos nin columna vertebral. Por iso, algúns deles son brandiños, flexibles e teñen formas moi especiais. Tipos de invertebrados. Primeiro están as esponxas. Son animais que viven no mar e teñen forma irregular. Non se moven nada de nada, xa que están fixas no fondo do mar. Os vermes. Son longos, brandiños e sen patas, como as miñocas que atopamos na terra cando chove. Os equinodermos. Son as estrelas e ourizos de mar. A estrela de mar ten 5 brazos, como a unha man. Os moluscos. Aquí están os bivalvos, que teñen 2 cunchas duras, como os mexillóns. E os gasterópodos, que teñen só unha cuncha, como os caracois. Os artrópodos é o grupo máis grande. Están os insectos, que teñen 6 patas e moitos poden voar. Arácnidos. As arañas teñen 8 patas. Crustáceos, como o cangrexo, a nécora ou a lagosta. Algúnas viven no mar e outras na terra. As medusas. Parecen paraugas transparentes e teñen tentáculos que poden picar. Agora imos a ver os beneficios e prexuizos. Os animais invertebrados axúdannos moitísimo. As abellas fan mel e axudan as plantas a dar froitos. As miñocas fertilizan o chain. Outros animais producen seda ou cera. Pero tamén teñen algunhas cousiñas malas. Algúns deterioran alimentos. Outros poden picarnos. E algúns son pragas nas plantas. E isto é todo por hoxe, pequenos exploradores. Lembrade, os animais invertebrados están por todas partes, mesmo moi preto de nós. Vémonos na próxima lección. Ata logo, alumnos e alumnas de terceiro A.